Cruzar un paso de peóns non é tan doado como parece. Pode ser aínda máis complicado que teñas unha foto no DNI na que non parezcas un delincuente. Vas a cruzar, pero ves que se achega un coche. Miras tímidamente e... que fas? Cruzas ou mellor déixalo pasar? Cruzas ou déixalo pasar? Cruzas ou déixalo pasar? Cruzas ou déixalo pasar? A ver, papa hostias, cruzas ou crúzote? Ves que se achega un coche. Daráche tempo a cruzar antes de que pase? Quen dixo medo habendo hospitales? Carai, rapariga! Colliche máis velocidade que unha vella cando abren outra caixa no súper. Hora de cruzar de novo. A velocidade ideal non existe. Se vas moi rápido, parece que estás fuxindo dun atraco. Se vas moi lenta, parece que fas tempo por tocar a gaita. E para rematar, sintes a mirada do conductor escudriñándote. Os nervios apodéranse de ti e agora estás cruzando cos andares de Bambi recén nacido. Xa vedes, cruzar un paso de peóns é coreografía contemporánea con tráfico en directo. E vos? Que tipo de persoas sodes cruzando os pasos de peóns? Leos en comentarios.